Moitas grazas por deixarnos falar, señorías do PP, moitísimas grazas. Que talante democrático. É normal que vostedes estén preocupados e preocupadas, porque saben que neste país hai unha maioría que quere cambio. Van a ter que decidir entre dúas opcións, e é ou que vostede sexa elexido presidente ou que por primeira vez teñan a unha presidenta coas mans libres para defender os intereses deste país. Ese é o que está en xogo neste momento. Ou que continúe un goberno do Partido Popular que está facendo que Galiza vaya menos porque nos deixan unha Galiza máis pequena en todos os ámbitos, con menos sanidade, con menos educación, con menos oportunidades para xente moza, e non é culpa deste país. Non, non, é culpa dun goberno que non está á altura dos galegos e das galegas e que nos está deixando atrás. E a elección, señorías do Partido Popular, está moi clara. Ou seguir con un goberno do Partido Popular ou por un goberno liderado polo BNG que vai traballar para devolverlle a esperanza e o futuro aos galegos e ás galegas.